Cando liña aparece e o sol nos mares se esconde, todo é silencio nos campos, todo na ribeira dorme. Quedan as veigas sin xente, sin ovelliñas os montes, a fonte sin rosas vivas, as árbores sin cantores. Medroso o vento que pasa, os pinos xigantes move, e a voz que levanta triste, outra máis triste responde. Son as campanas que tocan en son de morte, e o corazón di, non olvides os que para sempre dormen. Qué triste, qué hora tan triste, aquela en que o sol se esconde, en que as estreliñas pálidas tímidamente relosen. Aló, as montañas confusas de espesas riebras se cobren, e a casa branca en que él vive, en sombra espesa se envolve. En vano miro e máis miro que os velos da negra noite entre ela e os meus olliños traidoramente se poñen. Que fas ti mentras, meu ben? Dime donde estás, en donde, que te espero e nunca chegas, que te chamo non respondes. Morreche, meu queridiño, o mar sin fondo tragoute, leváronte as ondas feras ou te perdeche nos montes. Vou preguntando aos ouriños, vou preguntando aos pastores, as verdes ondas pregunto e ninguén hai me responde. Os aires mudiños pasan, os pastoriños non me oyen e as sordas ondas fervendo contra os penedos se rompen. Mais tine un morreche ingrato, non te perdeche nos montes. Ti quisais, mentras que eu peno, dos meus pesares te goces. Coitada de min, coitada, que este meu peitiño nobre foi para ti doble xunco que o menor vento se torce. E en recompensa, ti olvídasme, dasme fel e dasme a morte, que este o pago desdichada que a quen ven quer dan os homes. Mas que importa, ben te quixen, que reite sempre, así compre a quen con grande firmeza viviña e alma entregouche. Aí tes o meu corazón, se o queres matar, ben podes, pero como estás ti dentro, tamén se ti o matas, morres.